A todas e todos, como digo sempre, unha das cousas que máis me gusta presentar estes partidos solidarios como Breogán. Hoxe acompáñanos José Manuel Vázquez, verdad? Presidente de Somos Unidos contra o Cáncer, e como sempre, que sempre coincidimos, Tito Díaz, que tamén sempre compartimos ese orgullo, non, de presentar estes. Por lo tanto, cedolle primeiro a palabra a José Manuel para que nos conte, bueno, esa importante labor que fai esta asociación de Lugo. Gracias, bons días a todos e a todas. Eu simplemente dar as gracias á Diputación e ao Clube por pensar en nós para facer esta actividade que vamos a facer. Gracias tamén á iniciativa da Peña Breogán, que vamos a repartir 8.000 aplaudidores para animar aí ao noso equipo, o Breogán, encima en este partido tan importante contra o Valladolid, a cambio, bueno, de un donativo solidario que a xente poda facer. Entonces, dar as gracias. En canto ao que facemos na asociación, pois xusto precisamente é moi importante para nós o que hubiesen pensado en Somos Unidos por el Cáncer, porque non podemos olvidar que é unha asociación que naceu do cancro infantil e é, concretamente, o día do partido é o Día Internacional do Cancro Infantil. Esta asociación naceu de un grupo de pais, de nais, de nenos e de xóvenes adolescentes enfermos de cancro aquí na provincia de Lugo. Eses foron os inicios, por lo tanto, reitero de verdade a miña gratitude por haber pensado na nosa asociación. Moitísimas gracias. Ben, pois agora cedo a palabra a Tito Díaz. Ben, para o Breogán, bueno, pois como sempre unha satisfacción poder participar de actos solidarios e a repercusión que pode ter o Breogán na sociedade que permita que asociacións como Somos sexan máis vistas e máis oídas en días como este. O Breogán, ademais, este é un día especial, porque o Breogán é socio de honra da asociación Somos Unidos contra o Cancro. Cristian Díaz, o noso base e o padriño da asociación. Temos no recordo sempre a filla de José Manuel, Miriam, unha breoganista convencida que seguro que nos está axudando dende alá arriba. Para nós é un día moi especial. Estamos moi contentos de poder participar, estamos encantados de axudar en todo o que podamos. Invitamos a xente a que participe, que axude a esta asociación. Vamos a ver se entre todos conseguimos que sexa un día moi bonito, sobre todo por esos nenos e por esos maiores que necesitan do noso apoio e necesitan da sociedade lucense. Encantado, Breogán, de poder participar no día especial e que o gallá haxa moita axuda para a asociación e unha victoria para o noso equipo, que é un día importante tamén para nós, que necesitamos o apoio da xente. Moi ben, pois nada, eu para pechar así que quería destacar que, bueno, unha enfermedade como o cancro ten moitas vías nas que hai que traballar e atacar. Unha parte, non, traballar neses tratamentos e avanzar hacia a curación, non que se os abandono, pero tamén a asociación Somos incide nunha parte que a veces esquece nos discursos oficiales e das institucións, que é o acompañamento aos propios enfermos e as familias, non? Como afrontar eses días nos tratamentos. Poñen a disposición un piso, teño entendido, non? Para que sexa un pouco menos duro, non? Que nunca se evita esa dureza, pero incidides moito nese acompañamiento e axuda tanto material, que ten que ver con ter un piso a disposición, pero tamén esa axuda psicolóxica ou anímica, que podemos decir que é unha parte importante tamén da enfermedade, non? Que a enfermedade ataca ao enfermo, pero ataca a todo o núcleo familiar e de amigos. E, bueno, eu creo que a destacar ese traballo tamén, porque moitas veces ponse o foco na ciencia e é importantísimo, é o máis importante, pero tamén ese traballo do que sufre, pois creo que a destacar. Por lo tanto, como decía ao principio, pois un orgullo como institución, como Diputación. O deporte intenta estar sempre, non, transmitir esos valores e compartilos con
con asociacións como a vosa que tratan de facer unha sociedade mellor, e Breogán e Diputación pois vamos da man con ese altofalante que temos para poder chegar a máis xente e contar o que facedes e que se vos poda axudar. Polo tanto, pois este sábado, pois a ver se lle metemos unha tripla ao Valladolid e unha tripla ao Cáncer, e así pois sería un gran fin de semana. E nada máis, moitas grazas.